hai que colaborar. Necesitamos xente que escriba, necesitamos xente que aporte documentación. Vamos a ir con o número 5 adiante. Entón, esta revista vai se repartir aos socios, todos os socios van a ter un exemplar, e tamén se vai repartir en moitas institucións, non porque queiramos, o sea, nós temos interés en que se coñeza a nosa historia, porque nós somos divulgadores desa historia, pero tamén ocorre unha cousa curiosa, que é que nos las piden. Nos piden, cando eles se enteran a través da prensa, dos jornais, se enteran de que saleu esta revista, automáticamente eu recibo correos pidíndole o exemplar este. Ven de moitos sitios. Entón, quere dicir que a revista ten unha calidade, a revista ten unha aceptación estupenda, e como a facemos entre todos, isto é para todos. Moitas gracias, e en fin,
Esta escola a min costame moito rifirrafes con el. Moitos, pero moitísimos. Eu digo na miña casa: Ernesto, mañán hai que ir a Mercadona porque teño que comprar. Hai que xantar e non teño comida para xantar. A contestación é: teño reunión, quedei con fulano, quedei con tal, faz uns ovos fritos con patacas e estamos con si de fío, na miña casa cacareamos todos como locos, porque comemos ovos todos os días, según el. Entonces, o que quero que entendades todos é que o traballo que él leva feito por esta escola ten que ser valorado desde moi adentro, porque o merece. E de parte, a ti, de parte dos teus fillos, do teu neto Ernesto, quinto de redes e primeiro de mujer, dos teus irmáns, dos teus cuñados e desta que está aquí, quero che decir hoxe que ti sí que vales. Como sabedes, non é Melilla, é Melilla. Son Melilla. O sea que, mira, Non, pero quero a veces levo aquí. no, o que sí é certo... Ele me enseñou a que levar redes. O que sí é certo que eu teño unha raíz nas redes moi forte. Eso é verdad. Entonces, parte da miña vida vai moi en consonancia con estes sentimentos que teño, non? Pero tamén é certo outra cousa. Se non houbera unha directiva como hai, eu prácticamente non podía facer nada por unha razón sencilla, porque é unha directiva traballadora, é unha directiva que me apoia en todo, é unha directiva que me discute moito. Isto non é a labor de unha persoa, ainda que ela me poña así por unha razón obvia, non? Esta é unha labor de unha directiva e como tal hai que entendela e hai que cuidar todo o mundo. Do resto, oi, se non fora que vos estades aquí, de que valdrían? Non valdría de nada, pero vos tamén sois unha peza importante no que hoxe estamos celebrando. Entón, é unha labor de todos, é un resisto a pensar que podes unha labor dunha persoa ou dun grupo de persoas. Non, é unha labor de 230 e tantos socios, moitos simpatizantes, e que o fruto está claro. A min a veces me costa traballo facer ver a xente que ten pouco contacto coa tenencia, o que hai na tenencia, ou o que ocurre na tenencia, ou o que significa a tenencia. Me costa pouco traballo, pero se vos vedes este edificio no ano 88, isto era unha ruína total, hoxe é unha sede que envidia moita xente. Entón, mira, vamos a continuar, vamos a traballar, todos somos iguales. Aquí non hai nadie que destaque por encima de nada, porque por un lugar non ten sentido, e por outro lugar non sería verdade, porque moitas veces ao mellor eu podo dicir estar unha teima, dalle, botar días e meses, e logo chega un hombre e me dice, non, aquí nun momento non soluciona. O sea, non creo que seña o problema que temos aquí ou a forma de traballar que temos aquí cuestión dunha persoa. Non, isto é un grupo, dunha directiva, dun conxunto de socios de un pobo tamén, porque hai unha característica que eu non canso de repetir, que é os socios. Que reciben os socios da nosa sociedade? Prácticamente non reciben nada, porque cando os actos se fan son públicos.
tanto paga un socio que paga a súa cuota mensual como aquel que non é socio e quere vir a ese acto. O sea, é unha sociedade aberta, totalmente aberta. E moitas veces, cando chega unha institución como a Diputación, se me encha a boca cando digo, no, en Camouco non é unha sociedade privada, iso non é conto, é unha sociedade totalmente pública, aberta. O que pasa é que, bueno, temos unha estrutura de sociedade porque é unha herencia do pasado e así vamos funcionando e mantendo ben. Hai unha cousa que aproveito porque estamos moita xente interesada, por suposto todos. Hai unha cousa moi interesante que é o último párrafo daquele cartel do número 11. Eu coño que pouca xente o leu por unha razón moi sencilla, porque, bueno, aquelo é un pequeno tocho que costa traballo leendo, e además está ao final. Aí é un párrafo que di o futuro desta sociedade. O futuro desta sociedade é un futuro, se temos a forza que temos en este momento, non hai ningún problema. Non vai ser segurar por razóns obvias, non? Entón, naquele párrafo está un pouco o que pode ser a futuro e o que pode ter que ocurrir ou vai ocurrir nos próximos anos. Eu vos recomendo que o leades, que recapacitedes e cando chega o momento de decidir, teñades as cousas moi claras. Hai que decidir esta sociedade como se vai xestionar. E nada máis. Isto me agradezco moito a mi muller, porque moitas veces eu salgo da casa rifando, porque digo, coño, non me entende, coño, non se dá conta de que eu necesito facer isto, que me gusta, porque además tenho un compromiso. Eu, cando adquiero un compromiso, son bastante legal, son bastante, digamos, se eu unha persoa quedo en algo, cumplo, o trato de cumplir. Entón, bueno, pois isto ten que ocurrir un matrimonio, porque o matrimonio, se é un matrimonio normal, é se leve ben. Así que, nada máis. Vamos a ver. Nosotros, ahora, por parte da directiva, pois tamén algo lle temos que decir a Ernesto. Os piropos ellos botou a muller, nosotros sempre lle diremos pero. Entonces, ayer hubo aquí unha charla, un coloquio, donde pois hubo uns agasajos para os participantes do ese. O señor presidente, como sempre, pois nos levou o seu agasajo. Entonces tuvemos que buscar outra placa para darlle a él, porque tamén a merece tanto ou máis que calquera dos que estén aquí. Ernesto, aquí tes túa placa. Placa que fai 15 anos a un humanista e artista, incluso aquí tengo o fichiño firmado, porque ele dicía, no, este traballo é teu, será sempre, entón pon a firma aquí, pensar aquí existo como o home que fixo a morte. Entón, isto se lle regala normalmente en momentos a persoas significadas e, lógicamente, no centenario, non? Bueno, eu lle decía porque eu creo que se alguén merece isto é a directiva. Carlos non pudo, nadie vai dicir nada, porque a directiva traballa moito merece. Pero eu lle dicía, non, temos que dar xente. No, as retomas na directiva non se poden regalar, cómpranse, vale tanto. Eu era o primeiro que lógicamente. Non quería que a directiva, digamos, a recibira isto como agasallo. Bueno, agora a verme un agasallo deste tipo, non se cumplo o que eu digo. O mereciche ti, cando cada un de nosotros o merezcamos, que non la regalen, pero nosotros, a directiva, xa regalamos a ti. Non ya regalamos ao tesorero, ao secretario, ni outro. Ya regalamos a ti. Nada máis.
que solo se preocuparon de facer música para as películas ou para a televisión, están falando das bandas sonoras. Houve moitísimos compositores, e todos unha gran calidade. Houve un que de descendencia italiana se chama Mancini, Henry Mancini, que ten infinidade de bandas sonoras e seguramente vos coñecedes moitísima música que del e non sabedes que pertence a un gran compositor. Mira, había unha serie fai moitísimos anos que eran tres chavaliñas que eran como detectives, unha cosa así, eran Los Ángeles de Charlie. Recordades esa serie, Los Ángeles de Charlie? Bueno, pois a banda sonora desta serie, non da película que acabo de gravar, senón da serie de aquela, pois é de Henry Mancini. Tamén ten, bueno, levou un Oscar a mellor banda sonora por unha película que ten un tema que se chama Moon Rider, que é especial esa música. Estaba falando de Desayuno con Diamantes, esta gran película donde a actriz, que non me estou acordando como se chama, o principio de todo sale en Manhattan, na Quinta Avenida, está como desayunado con unhas gafas de sol, e además leva un vestido tamén que é un diseñador moi conocido, que tampouco me acordo ahora mismo. Non me acordo. Era de Givenchy, non? Ves? E esa música que aparecía de fondo, sonando, pois é deste compositor de Henry Mancini, que levou un Oscar ademais a mellor banda sonora. Pero bueno, se non recordades eso, vou recordar unha, A Pantera Rosa. A Pantera Rosa non detos música, pois é tamén de Henry Mancini, ten moitísimas. Nos imos interpretar, pois é unha que é un rock and roll mezclado con un poquinho de música de jazz, e que é unha banda sonora que se chama, non me acordo moi ben de como se chamaba, porque ten un nome en suajili. Como se chamaba? Que hoxe estou un poquinho espeso. Era Atari, que significa en suajili, non sei que era cuidado ou algo así. É unha película que parece que está nos 60, está protagonizada por un que de John Wayne, trabajaba nesa película, e entón vai sobre cazadores, que están cazando ali, e entón fai para un elefantiño pequeniño, fai unha música que esta daqui que se chama Baby Elephant Walk, que é unha mezcla de rock and roll e aparte de jazz. Entón, para todos vos, o tema de Baby Elephant Walk é de Henry Mancini.
Despois temos por outro lado a outro Roberto tamén, trombón, por favor, un aplauso. Roberto hasta foi ben pouco estaba vivindo por aquí cerca. Ele é músico militar e sarxento e ele estaba na banda que hai aquí, que como se chama daqui? O Tercio Norte, pero ele de cerca do Rosal e a súa non tira moito, ao final foi para lá e agora está en Marín, na banda da Escola Naval de Marín. Un aplauso para ele, por favor. Ali xera Roberto, pois aquí a miña esquerda teño a Miguel Rotóns, por favor, un aplauso para ele. Está dentro do corpo de profesores de secundaria na Xunta, e o profesor está aquí nun instituto que é moi grande aquí en Ferrol, que nunca non me acordo como se chama, Concepción Arenal, está aquí, é de aquí da zona, e aparte é compositor tamén, por favor, os aplausos para ele. O do medio vai ao final, agora tamén, eu chamame, porque ali se Roberto, este era Miguel, eu chamo Miguel tamén. Igual que Roberto, pues tamén son trompeta solista da banda do Concello da Coruña, da banda municipal da Coruña. Entón, todos están dicindo, coño, se é Roberto, como caralho se chama o nome dele? O me pode arreglar. Ele chamase Raúl, por favor, un aplauso.
sin partitura, sin papel. Thank